Opa, xentiña da boa! Acaramelándome. Estou ca ceboliña, adoro. E que isto, xa vos lo digo así, vos lo deixo caer. Unha vez que o fagades, o metedes nun tarriño, porque eu teño na casa. Xa teño lista, avancei un pouco. O metedes nun tarriño deses que teñen o selo que quedan. Isto vale para a receta que vamos facer agora. Para un bocadillo, para unha tortilla francesa, para o que está... E unos bocatas casi sola, vas. E fora. Bueno, hoxe vamos facer un rolo de carne, de vaca limiá, moi rico. Xa fixemos unha vez un aquí, enchímolo de verduriñas, cunhos cogomelos, metimoslle uns trigueiros. Hai xente que lle mete incluso unha tortilla francesa, un ovo cocido, cousas así. Neste caso, o rolo de terreira que vamos a facer, de vaca limiá, vai a ir recheo, pero non imos a meterlle produto en sí, imos meterlle sabor do rico. E vos presento o que imos meterlle, mirade. Para facer o rolo, primeiro temos que chamar por Rafa Durán, que eso vai nun segundo plano. O que llevamos a meter dentro, cando falamos de facelo rico, aquí teño un paté de parrulo. Entón, primeiro vamos a mollalo todo, en vez de botar sal, o que vamos a facer é botar pementa, pero non lle vamos a botar sal, botamos un pouquiño de salsa de soia, con un pincel, pintamos todo por aí, despois, eso vai a coller, vai a empezar a chupar a carne, imos a meterlle despois este paté, que é a parte graxa interior, a cebola tamén, despois a cebola, facemos o rolo, despois metémoslle por fora uns liscos de touciño, e con esta malla, que xa está en calquera supermercados, e esos hai, e senón, cinta de bridar, que eu debía de ter, vedes? Fío de bridar, que eu teño aquí un, e bridamos, non ten chollo, é pararse e calquera o fai. Pero isto a mí parece moi interesante, o saco, porque como está por aí, é elástico, e xa veredes o truquiño que imos a facelo. Eu, de feito, a primeira vez que o fixen, se mirades nas receitas desta chevó, o fixen con PVC, con unha tubería de PVC por dentro e tal, e hoxe imos a facelo, pois non sei, depende de como salga o rolo, con cousas que temos na casa, que pode ser un vaso batedor, unha xarra de leite, etc. Vos explico e vedes. Ben, ese é o recheo. Imos, despois a salsear. Para salsear temos viño Porto ou un Pedro Ximénez, a min o Porto este encántame. Un pouquiño de caldo, de carne, de polo, de verdura, pode ser, un pouco de azucre moreno e mel. Todo isto vai a ir despois de haber rustrido unha cebola, un allo e un anaquiño de allo porro. E despois pasamos por un colador chinés. Non vos perdades o programa porque vai a ser unha salsaza. Porque ademais, como facemos todo en esta chevó, polivalente, vale? Que vai nos servir para moitas cousiñas. E para acompañar todo eso, pois unha pataca fritida, por exemplo, non? Unha pataca fritida, vale, ben. Pero iso, vimos darlle unha volta. Entón, como temos a parte esa forte no padal, non? A parte forte estou pensando en que se metemos na boca ese anaquiño de carne co touciño, a salsa de soia, que é forte, non? Entre comillas, o paté de parrulo, que xa é forte. Bueno, pois metelle unha pataca fritida con sal e de arriba, non, imos a meterlle algo un pouquiño máis doce. Entón, por eso imos a facer un puré de pataca, pero cunha mazá, cun anaquiño de manteiga, e aquí que teño un pouco de noz moscada. Sin máis. Imos a pola vaca. E quen está detrás da vaca? O gran Rafa Durán, como sempre. Andara por aí, polas terras de Galicia, con un vaqueiro. Xa me imagino, ¡viva! A caza. Don Rafa Durán, por donde anda usted, caballero? Hola, Xoanqui, amigo. Hola, Oído no campo, chef. Se queres falda de vaca limiá, vouche levar a mellor falda de vaca limiá. O que pasa é que teño un conflito, porque eu sabía o das faldas e os touros. O de Manolo Escobar, non me gusta que a los toros. Pero se queres falda, levoche falda, que para iso son o reporteiro recadeiro, sempre o servizo do cociñeiro. E aí che vai un chiste de vacas. Gústame esa rapaza, pero non sei como entrarlle. Ti tes vacas? Teño, cantas? 50. Pois xa tes moito ganado. A ver, é gando en galego, pero senón o chiste non me funciona. Vou o das vacas, vale? Xa... No me gusta que a los toros te pongan la minifalda.
No me gusta que a los toros vayas con la minifalda. La gente mira para arriba porque quieren ver tu cara y quieren ver tu rodilla. Los niñatos que pesados no dejan de contemplarte. Me revelo y me revelo y tengo que pelearme y a los toros no los veo. Así que tú ya lo sabes, no te pongas minifalda, que los toros de esta tarde yo tengo ganas de verlos sin pelearme con nadie. Pois estou con Luís, aquí na Golada, en Chotoiba, que é a súa gandeiría ecolóxica, onde criades razas autóctonas, non? Sí, sí. Neste caso, a vaca limiá. A raza limiá, sí. Vale, pois perfecto, porque eu veño a por falda de tenreira limiá, ou de vaca limiá. De tenreira, tenreira. Vos tedes vacas, non? Temos vacas, pero para facer tenreira. Cantas vacas tedes? 80 cabezas. Como me gusta facer esta pregunta, cantas vacas tedes? 80? Sí. E son estas que están aquí detrás, non? Este é un grupo delas. Que características ten a forma de facer vos esta cría? Vamos a ver, ahora está moi de moda o tema da carne de laboratorio e nós temos aquí o laboratorio, non? Xa levamos moitos anos co laboratorio. A combinación entre pasto e vaca, pois fai eso, que teñamos unha calidade de... que se distingue, non? Claro. Porque cando me falas de que este é o teu laboratorio, a que te refires? Pois refírome a que, bueno, aquí estamos inmersos no noso espacio desinfectado. E o que se chama unha forma de crianza ecolóxica, non? Sí. Que características ten? Pois a crianza ecolóxica o que ten é que os animales están soltos, prácticamente, bueno, están en liberdade total. Despois, todos os recursos que usamos para a obtención de abonos son recursos da nosa propia gandeiría. Non usamos químicos nin medicamentos. Pois digo eu que, claro, o sabor notarase. Xoanqui, valeche ou non che vale? Como non me va a valer? Claro. Xa sabía eu que sí. Pois aí cha mandamos, disfruta dela e Luís, a ver que fai. Hai que estar atentos. Estaremos atentos. Graciña por recibirnos. Nada, a vos. Adeus, amigochos. Aquí a teño, xa traballei nela, Xa fixen os deberes. Mirade, imos a usar esta naco. Inda que saquei outro máis. E aquí abaixo teño outro aínda para abrir. Limpei, teño aquí toda a grasiña, non quixen tocar nada, quixen presentarvos todos para como se fan as cousas. Como se quita a grasa? Cun coitelo. Moito cuidadiño, vamos recortando por aí. Hai xente que colle as tixeiras incluso, e cas tixeiras vai recortando todos os bordiños, todo por aí, vedes, así, vai facendo así. Como que irades. Aquí o tema é botarlle paciencia e ir quitándolle o maior cantidade de grasa que poidamos. E sí que é interesante, cuidado, que isto, ides ao carniceiro, o bolo fai encantado, Facedes un favor se dices, oye, mañán metedes unha falda enteira, porque isto podemos facelo enteiro. De feito, quixen partila así, porque como xa temos unha receita feita, que ademais foi unha receita moi bonita porque dediquei a meu pai, que é onde lle aprendín. Esta receita ela facía no Nadal e demais, non a mí, a familia, incluso algún veciño se salía a facer os rolos estes de carne. Entón dixen, vamos a variar, vamos a dividir a falda en tres, pero o que falábamos, carniceiro, mañá me preparas unha falda de tenreira, se queredes enteira, e se queredes así preparadiña, sen fallo. Moi ben, pois imos comezar logo. Si vos parece, o primeiro que imos a facer é coller e traballar para meter no forno. Para meter no forno. E falando do forno, vine comigo, imos a prendelo. E xa vos explico polo camiño o que a temperatura é demais. Aquí baixamos da velocidade cruceiro, De 180, reducimos, cuarta. E metémoslle 160. Non queremos unha sobrecocción da carne, pero o que sí que queremos é que cheje o interior. Ese interior, que ese paté de parrulo, fundas un pouquiño e se mesture. Entón aí ten que haber unha constancia de temperatura non moi alta. Entón vai a ser 160. Eu penso que 160... Bueno, aí. 160, unha hora e media aproximadamente, chejaría. Imos a abrilo todo, despois de esbridar, en cámara, e toda a historia, sin problema. Bueno, imos aló.
Desbridamos e miramos como quede por dentro. Mola a xugosidade, pero non queremos as cousas cru. E queremos que esta salsa de soia e máis o paté que se desfaga ca carne. Moi ben. Que orgullo temos os galegos de ter este produtazo por aquí. Bueno, mirade. Brocha. Non collades a da caixa de ferramentas, que tedes aí. Tedes unha brochiña así na cociña. Vedes o xeito, porque a soia é moi interesante, humedece a carne e ao mesmo tempo dalle ese toque de salgado, ese toque afumado que ten aí tan característico, non? Da salsa de soia, é moi rico, moi interesante. Na outra receita, ou nesta mesma, se en vez de soia queredes meter un pouquiño de leite evaporada ou de nata, ben, moi ben, unha cousiña lista. Imos ir retirando ferramenta de aquí. Outra, paté de parrulo. Estendemos. Estendemos por toda a carne. Así. Vale, os patés, home, se queredes facelo vos, xa sería tremendo, non é tan complicado, Con os fijados de que sexan tamén o carniceiro que se encarga aí en casquerías, como eu xa o teñen feito, pero bueno, sí que gastado €1, nel. Prefiro que non collades ese baratiño de todo e tal, porque sí que se nota o sabor. Nótase e moito ademais. Bueno, ao final, mira, casi vai todo. Hai casa grande aquí. Fora! Ceboliña. A caramelada, que xa teño aquí adiantei. Unha culler. E aquí, así, imos extender así por toda a superficie. Bueno, xa veredes, porque eu sei que as receitas as facedes. Facedes porque a mí me chejan mensaxes, raro día, que non me cheje un mensaxe, non? E xa empezo a coñecer xa, pero ben, o público galego, estas cousas vos molan moito. Outra cousa positiva que ten esta receita, ou este tipo de receitas, non? Que ti tes o rolo feito do día anterior. Xa se che dá a gana. Sodes 15 a comer, tens que facer 3 rolos, bueno, o chollo forte o faz o día anterior. O mesmo día, o que tens que facer é prender o forno, metelo dentro, e xa podes estar ca copiña de viño con os teus amigos e tal, disfrutando da mañá, ou ir dando un paseo, que xa te o chollo feito. Vedes por onde vou, non? Ben, o rolo, se pode que o faja o carniceiro, e vos ahorrades un chollo, vale? Enrolamos así, ben prensadiño, e listo. E xa temos o rolo. Vedes, por aquí, polas beiriñas, quieto, podemos pechar así un pouquiño, e listo. Vale? Agora, extendemos. Aí. Sempre solapando un pouquiño, un sobre outro. E a min gústame deixar a parte grasa por fora. É dicir, poderíamos solapar así ou solapar así. Non, a parte de grasa sempre que quede por fora. Usamos esta táboa. No momento, agora, inmediatamente, vou meter isto no forno e isto á pía, a lavar. Ben, eu creo que cheja. Perfecto. Cheja perfecto. Agora collemos e xa como temos medio solapado, facemos así, vedes? E xa o temos. Ben, con cuidadiño, con amuriño. Vou lavar as maus. Vou lavar as maus porque vou coller o fío. E se collo o fío cas maus contaminadas, contamino o fío. Tomade nota. Nota sobre estas contaminacións, non? De contacto que se fan na cociña, moitas veces accidentais, é importante mantelas máis limpas. Eu as teño desfeitas de tanto lavalas, pero bueno, é o que hai.
Ahora sí, ahora xa podo tocar o fío tranquilamente. O fío ou a rede neste caso. Canto precisamos? Se un anaquiño, aquí imos a facer un nó así. Listo. E agora temos que cortar a distancia máis a distancia para facer outro nó. Vamos sobraos, con isto. Fío fora. E agora temos esta xarra, non? Moi ben, collemos o rolo. Vou a pintar un pouquiño a xarra por dentro, así con un pouquiño de aceite de oliva. Esvara. Despois, moitísimo mellor, e non nos prende. Sobre todo, cando andamos con liscos, nos queda un detrás, bumba, e xa o temos desfeito. Mentres que se facemos así, pois bueno, pois medio nos garantizamos, non? De que resbale moitísimo mellor. Fora, isto por aquí. Ben, e veña para dentro. Así, e así. Xa o temos aquí dentro. Agora, como fajo para que vexades ben? Eso é. Calcetín. Así, e botamos todo para atrás. Isto que queda así no centriño, no centro, vedes, estou tirando máis por este lado que por este, para que me vaya ao xeito, todo xunto. Isto vexamos, así. Ben, ali, hop, e xa o temos, mirad pai. Chulo, Non me digades que non queda ben. Bueno, pois así, isto é un chollo feito xa que podes ter o día anterior. A mí me encanta esta receita, por eso insisto. Estas cousas que podo ter feitas xa, os que cociñamos valoramos moito, Vale, isto sóbranos, así que fora. Fora, o touciño, este non sabe salvar, este que xa está aberto, mi madriña querida, vai beber unha festa hoxe no prato que non vexas. Adiante. Bandexa de forno, aquí mesmo. Esta váleme, perfecto. Aí vai. Non lle vou poñer sal, nin lle vou a poñer... Sí, voulle poñer un pouquiño de pimenta, pero non lle vou a poñer sal. Un chisquiño de aceite de oliva. O chisco de aceite de oliva é para animar a carne, vale? A que arranque, facemos así, e xa arranca enseguida con un torradiño que lle queda ese torradiño que buscamos. E imos para o forno. Imos. Vamos allá. Aí quedas. O tempo, xa o sabedes, vos digo ao final. Aproximadamente calculo 1h20, 1h30, 1h15, non o sei. Cada forno, cada anaco de carne, eu vou ir mirando, como sempre. Nunca vos vou a decir unha cifra exacta, porque eu creo que nin vosotros, na mesma casa, podeis decir unha cifra exacta. Así que ao final, cando facemos os resúmenes, cando digo, isto estuvo tanto tempo a tantos graus. E aí xa é cando me veño arriba. O primeiro, rustrir a cebola. Non, o primeiro é frejar a táboa. Eso é o primeiro. Vémonos nun intre, vale? Chisco un olliño, frejo a táboa e xa estou agora con vos. Ata agora. Ben, todo en anaquiños e listo para continuar. O primeiro, auga quente que xa teño aquí. Pensei que deixara atrás. E aquí levantamos o fervor porque é onde imos a facer o puré. Entón, ao 9 deixamos auga quente. Auga quente, eu sempre collo auga quente xa para forrar tempo. Gasta menos. Pouco a pouco, ao longo dun ano, o aforro de coller auga quente e ter xa quente a auga é un aforro, E os que estamos na casa e temos que pagar as facturas, que a mí me pasa, non sei a vos,
esas cousiñas, cuidadiño. Aceite de oliva virxe extra. Fondo para a salsiña. 9, ben. E agora, o primeiro que embarcamos, ca cebola. Aí está. O allo e despois, por último, o allo porro. O allo porro sabedes que queimas enseguida, como vai que ir a modiño. Se imos a modiño non se vai a queimar, claro que non. Ben, estendemos e xa comeza. É o que ten, a inducción é o que teñen. Falamos que si vitro, que si gas, que si non sei que, eu recoñezo que eu adaptome a todo, Adaptome a todo. Ademais é bon adaptarse a todo. Así, despois non te asustas. Estás nunha cociña aí en casa de amigos e tal, que queres? E dame igual. Ogueiras ti. Ahora sí que baixamos. 9, 8, 7, 6, 5, 4. Non, o 5 teño. Allo. E... vou mexer un poquinho máis. E por último, o allo porro. Ben. Adentro. Todo isto despois vai polo pasador de puré ou polo coador chinés. Sempre, case sempre decido no último intre. Dependendo de como teña a densidade que collera a salsiña é o que nos fai decidir. E vos invito a vosotros que fajades igual. Non vos vou dicir, collede un brazo batedor e batides, porque podes facer perfectamente, xa metedes todos os ingredientes e non queda nada. Lembrade que cando metemos o brazo batedor, o que fai é cambiar a cor, que ao mellor non é tan apetecible, pero temos aí toda a febra. Moi interesante. O sea, unha cousa tamén contrarresta a outra. Ben. Aquí témolo. Velocidade segura. 3. E aquí. Como cortamos a pataca? Como cortamos a mazá? Podemos facer dúas cousas. A pataca tardase en cocer así enteiriña 20 minutos para un puré 22 minutos, non hai quen llos quite. Pola metade, en 18 ou 17 minutos, en anaquiños pequenos, a mellor en 12-15 minutos xa a temos cocida. Canto tempo precisa a mazá tamén para cocerse, para que se nos faga o puré e demais? Pois en 8 minutos, máis ou menos. Que pasa? Se cortamos moito a pataca, o que vai a pasar é que vaise mesturar despois moito ca auga. E imos a perder moita parte de pataca e moito sabor de mazá. E imos a perder moito sabor de mazá. Polo tanto, que imos a facer nesta receita? Imos traballar aproximadamente sobre 12 minutos, que é o tempo que tardarase en cocer estes anacos de pataca. Proporcionalmente, imos coller esa pataca, por unha parte, temos este tamaño de pataca. 12 minutos, así, así e así. E non cortamos nada máis. Vou coller para o lixo, para o carozo, retirámoslle. E así, en 12 minutos temos todo cocidiño. Despois, unha vez que temos cocidiño, machucamos con un garfo, co pasador de puré, co que queiramos, e manteiga, cando está quente, un pouquiño de noz moscada e listo. Ben, a pataquiña para dentro. Aí vai. Outra máis, non? Si, outras dous máis. Vou facer e vou non botar aí. Así e así. Ben. Bueno, proporcionalidade tamén. Depende dos vosos gustos, pero eu non
supere moitísimo a cantidade de pataca. De feito, xa vedes 3 patacas por unha mazá, aproximadamente. Que queredes botarlle outra mazá, vai quedar un poquinho máis doce, para gustos. Eu creo que a proporción esta é a ideal. Moi ben. Eso é. Para a pía, teño aquí a miña culler. Sal. E aí témolo. Fora. Voltamos. E o único que temos que facer agora é rustrir esta ceboliña. Unha vez que a teñamos rustrida, o primeiro que vai é o viño. Deixamos evaporar, lembrado que temos o fuciño para saber, xa non cheira viño, ahora está, botámoslle unha culler de azucre, unha culler de mel e o caldo. E cocemos uns 7 minutos máis, aproximadamente. Despois é cando pasamos. E temos a receta lista. Vémonos nun chisco dun ollo, que tamén vou mirar a ver como vai o rolo que teño no forno. Agora. Acabo de sacarlo do forno. Mirade o que hai aquí, Dios mío. ¡Ai, que rico! Hoxe vamos disfrutar, mi madriña querida. Por suposto, esto sabes para onde vai, non? Esa salsiña por aí. Quitei moi cedo a manopla. Sandocán, a onde vas? Sabedes onde vai esta salsiña, non? Por suposto. Por aí dentro. Ahora sí. Culler. Despois salseamos por riba, eh? Primeiro, salseamos por aquí así en baixo. Así. Vale, pintamos así un pouquiño. Ben. Fora. E agora, imos a ver que pasou aquí. Vale. Con paciencia, imos cortando. Ben, ben, ben. Encargouse o touciño de facernos esa película por fora tan interesante que é o que vai torrar. O de dentro queremos manter os xuguiños da propia tenreira. Por eso é interesante poñer por fora. Agora, bueno, este primeiro anaco, que o que nadie quer, ese para min. Vou quitar isto vou poñer aquí. Mallao. Bueno, esto ahora mismo que a salsiña, xa veredes. Bueno, o único que me quedo, mira, deixádeme, cortando aquí uns anaquiños, que van ir así, un par deles ou 2 ou 3 per cápita, van a caer. E vou a rematar de machucar, agora que está morno, o puré. Vouno, mira, xo teño... Vouno rematar de machucar para facer o puré. Quédame empratar un chisco de noz moscada, un chisquiño, sal, que xa salei antes a pataca, o sea que moito máis, e pementa. Remato de machucar, me deixades empratar, en un chisco dun olliño, xa teño o pratiño feitiño. Agora. Para desfrutar dun rolo de faldra de vaca limiá, precisamos pintar a faldra con salsa de soia. Estendemos paté de parrulo e cubrimos con cebola acaramelada. Formamos o rolo cubrindo con liscos de touciño ben asentados. Bridámolo e enfornamos durante 1 hora e cuarto a 170 graus. Nunha tixola rustrimos a cebola, o allo porro e o allo. Salpementamos e incorporamos o azucre, o mel e o viño. Deixamos evaporar e cocemos a salsa uns 10 minutos cun pouco de caldo de carne. Nun cazo cocemos as patacas e a mazá.
machucamos, engadimos a manteiga, o sal, a pementa e a noz moscada. Empratamos e listo para comer. Me di Marquillos, Marcos é o meu director. Me di, oi, con estes discos podes xogar a chave. Pero a chave, sabes como dicen eles? A chave, un poñerse aquí, na esquina da mesa, tipo ras, bien. E outro lanzar desde outro lado. Que sei ben como é o tío, ben non sei como é. Bueno, amigos, neste caso, solamente vai a ceboliña caramelizada. No outro rolo que fixemos xa metimos verduras. Ora, non deixedes de facer nin un, nin outro. Neste caso ten moitísimo sabor, moi rico. O arrecendo no momento que se abre o forno, xa enamora, xa palpita a pataca, sí, xa comeza. Cando decimos cociñamos con cariño, é cando hai carnaca así de boa. Mira que dixo burradas, Un bico, unha aperta, o sorriso na cara, sempre, por favor, sempre. E ata outro día. Chao.